galego é unha lingua con séculos de historia e forma parte da nosa identidade. Porén, aínda existen moitos presuizos lingüísticos ao seu redor. Hoxe imos desmontalos. O galego é menos útil ca o castelán? Falso, o galego é unha lingua oficial e coñecelo amplía competencias lingüísticas. Ademais, aprender e usar varios idiomas abre portas a nivel persoal, académico e profesional. O galego é unha língua do pasado. Falso, xa que o galego está presente nas redes sociais, na música, no cine, nos medios de comunicación, mayormente, xa que é unha lingua que evoluciona co paso da sociedade. Falar galego é de aldeia. Este é un dos presuizos máis difundidos generalmente falando, xa que o galego non ten por que ter un lugar concreto, senón que tamén se pode falar no que ven sendo un espazo calquera, como podería ser o cine, e tamén na rúa ou nas cidades. Os presuizos lingüísticos non afectan só as linguas, tamén afectan as persoas que a falan. Porén, é importante respetar unha lingua e respetar a súa comunidade. Cada vez que usamos o galego, contribuímos a manter vivo un patrimonio cultural e único. Desbotemos todos os prexuizos e valoremos a riqueza da nosa lingua.